sempre tomando Castelao debido ao 75 aniversario do seu Caudano, pois nos trae un artista polifacético, como digo o propio subtítulo deste libro. Rubén de Lis, que tamén é un artista polifacético, fundamentalmente unha persoa que se dedica ao ámbito da música, e das letras e da canción, pero tamén é unha vertente literaria, tamén é unha vertente intelectual, que levou neste caso a profundizar nun tema como a musicalidade, que tamén a ten, celebrando este ano, o 75 aniversario, a proposta do libro é unha proposta en iniciativa pobre, educativa. O libro en sí xa falar da vida e obra de Castelao, como ti ben dixeches, na parte médico, de político, de pintor, pero tamén ten a parte cultural. Este é un libro interactivo, onde tes un código QR que podes baixar as músicas compostas pola influencia que me inspirou a min Castelao, que como ben dices, ainda que non era un músico en sí, tocaba un poquinho na tuna e tal, pero sí nos inspirou moito os músicos, as súas temáticas. Esta parte educativa é unha parte que queremos traballar, a parte de divulgar, poñer en valor a figura do galeguismo, de Castelao, a identidade cultural galega, en todas as súas facetas, a faceta de debuxante, que eu trato o libro como unha parte musical, sempre o fío conductor é a parte musical. Tanto como debuxante, as melodías visuais. A parte literaria, eu lle chamo líneas melódicas, como un himno de resistencia. Unha persoa que, despois de ser o impulsor do Estatuto de Autonomía, en Galicia, en España, como fora, no estranxeiro, como no ano pasado estivemos en Argentina, é a verdade que encaixou moi ben a proposta, pois chegar ás novas xeracións fomentando o orgullo da nosa cultura, do noso idioma, e o uso da lingua. Eu sempre falo que eu son políglota. Eu falo castelán, falo portugués, falo inglés, pero presumo de galego. Me gusta moito ir polo mundo, como decía a canción aquel hai do galego na lúa, me gusta moito presumir de galego. E despois queremos desenvolver actividades, a raíz disto, actividades educativas, didácticas, complementarias con institucións e entidades culturais, porque o proxecto ten vocación de continuidade, grazas ao formato, un formato pequeno que se adapta a todo tipo de eventos, sempre mantendo vivo o espírito de Castelao a través da arte e da música. Facendo un resumo do libro, Castelao, se hoxe estuvera aquí, se tuviéramos a oportunidade de ter a Castelao con TikTok e con Instagram, sería un influencer dos vos, verdad? Imagina que daquela que non había nada, non había ninguna redes sociais, e ainda así deixou un legado maravilloso. Pois, facendo un resumo, para min esta obra é unha obra con ritmo, con alma, sempre propios. A narrativa é como a música literaria, os debuxos son melodías visuais que expresan a alma do povo galego, a política eu defino como un compás de loita, resistencia e esperanza, sempre con a música como fío conductor. Esperando que os miles de lectores disfruten e se poden aprender un poquinho máis da figura de Castelao, pois xa o propósito estará dado pola nosa parte. Pois, muchísimas grazas, Rubén. É unha perspectiva, como vedes, moi novidosa do noso prócer da nosa cultura. Non sei se teño que agradecer tamén, por suposto, a presencia aquí da Nestor Escritura, que foi da Real Academia Galega, do sociólogo, que achega sempre unha visión moi interesante sobre todo os proxectos culturais, e tamén de Reboiras, entre outras cousas, nos agradecen que trouxe esta casa a Rubén de Lis, entre outras moitas cousas e toda a súa actividade, que tanto desde a Salle como desde escolas católicas leva feito durante toda unha vida do povo galego, algo moi importante, e ambos como preparadores desa edición da Biblia en galego e de moitos seus textos litúrgicos e religiosos galegos e de fomento tamén da lingua galega que é moi importante. Castelao tivo sempre ese vínculo con todas as artes, sempre digo que nace artista ninguna arte lle adira, pasa con moita xente, por exemplo, algúns curiosos que imagina outros mundos e outras profesións. Castelao tamén vivía ese como realidade así, que chamaba muchísima atención.
con música tiña sempre que ser algo especial. Hai que pensar que o homenaxe que prepararon para ele, cando volveu de ser ministro en París, xa vinha enfermo, pobre, tocado, desilusionado, porque non iba ben a posición política que ele consideraba que debía hacer, chega a Buenos Aires e o homenaxe que lle fan con o tempo a todos, a de xeito. Unha peza composta especialmente para ele. Eu teño unha anécdota que me trasladou a neta de Rodolfo Prada. Rodolfo Prada Chamochín foi o seu home de confianza nos últimos anos da súa vida, ao base do seu testamento, que colaba ele en Buenos Aires. A neta, cando veio aquí, cando puxo os rolos de Rodolfo Prada Chamochín para a súa vida dos pianos, tuvo unha anécdota que contárase ao bo no tempo, moi bonita, que cando eran a Castelao nos seus primeiros días, era moi cortado a hacer un saiu adoraron no coche do Rodolfo Prado xa moi agotado, xa caso andaba camiñado, que se agarraron por un lado a súa muller, que era Virxinia Pereira, e por outro lado a muller do Rodolfo Prado, que se chamaba unha era rubia e outra era morena, e cantoulles unha canción que creo que é fuera, non? Tamén contoulle entre unha rubia e unha morena, de outra, o sea, estaba nos últimos días, estaba prácticamente a punto de entrar na avenida, e Castelao cantoulles, eu creo que é unha área de Zarzuela, entre unha rubia e unha morena, de outra, pois iso foi baixando do coche para estar no hospital, nos últimos días da súa vida, cando xa non se tiña de ver, sequera, Castelao cantoulles. Quer dizer, son cuestións que nos revelan que é unha persoa con un humor jovial, unha persoa positiva, unha persoa alegre, que non era moita vez, que o saca moitas veces dese corsé que moitas veces lle damos a estes persoeiros históricos, que nos parece que eran señores que non pasan de debaixo dun fleso, lendo libros gordísimos, dando discursos, claro, ese cliché, verdad? Discursos de que só un día al 4, pois non, Castelao era unha persoa moi dinámica, fluida nese sentido, o humor, era humorista, xante, os inicios de unha persoa triste. Depois tamén, eu... Da fórmula máis moderna, código que é, agora xa non é disco, agora... Si, non comezo aquí. Aquí, aí temos a música toda. La música está como músico ou solo partitura? Non só a música, a letra e a banda. Eu despedín, se finalicei este libro para quem daquele de Castelao, non se coñece moita parte espiritual, non? Pero sí que ten, porque somente son unha persona con este carácter, non? Que influiu tanto, pensaba tanto nas persoas, non? Eu escribín este versículo, non? Un versículo que reflicte a xencia do traballo de Castelao, que a través da súa arte, escrita e loita política, sempre buscou dignificar os máis desfavorecidos e defender a identidade e os dereitos do povo galego. Eu escribín eu leo a Biblia todas as mañás, este versículo en concreto de Isaías, pois me inspirou e deixei aquí reflexado que dice: aprender a facer o ben, busca a xustiza, corrixe o opresor, defende os dereitos do orfo e loita pola causa da viúva. Me recorda moito a dinámica de Castelao, non? Que sempre estaba aí pensando nos máis desfavorecidos. Sí. Bueno, ten unha parte, porque o libro remata con outra coisa tamén, que a mí tamén me chamou a atención, a parte de anotacións. Sí, claro, sempre. Ten unha parte do libro, unha parte, para que notemos aí as nosas percepcións e nosas cousas. Pensando sempre nas novas xeracións, non? Pensando nos lectores e pensando... A parte do meu arranxo musical, de Lela, a comparación con Jimi Hendrix, desde o punto de vista musical, porque ainda que parece que son dúas persoas que non teñen nada que ver, os dous tiñan esa capacidade de utilizar as súas ferramentas, e no caso de Jimi Hendrix, a música e a técnica de guitarra para loitar contra as injusticias, o racismo, a guerra, non? O sea, a favor da paz, e Castelao, co seu lápiz, non? Pois, acercar a xente, non? E defender a dignidade do povo.